Temos que pensar que o número de licencias deportivas continúa sendo aínda baixa das mulleres con respecto aos homes e, sin embargo, por exemplo, nos últimos Xogos Olímpicos e nos Xogos Olímpicos de Londres, os grandes éxitos foron das mulleres, non? E a visibilidade, por exemplo, das mulleres no deporte e nos medios de comunicación creo que está en un 6% do tempo adicado. No deporte feminino continuamos aínda estando por detrás, a pesar de que os éxitos do deporte feminino nos últimos anos é con crece superior ao masculino. O deporte feminino está invisibilizado totalmente. Un detalle, mércores 13 de febreiro, a semana pasada, Liga Iberdrola, primeira división femenina, xogas un partido ás 12 da mañá. Un mércores ás 12 da mañá xogas un Sevilla-Valencia, dous clubes que son importantes. Non verás nunca un partido de fútbol masculino que se xogue un día laborable esa hora. A xente non o vai poder ver pola televisión porque traballa, a xente non vai poder ir ao campo porque traballa, estuda, e sobre todo as novas xeracións non poden acceder ao que deberían. Non poden ir a ver o fútbol feminino porque está invisibilizado, non poden ver a normalización da muller no fútbol. Todo o contrario da violencia, considero que o que hai que facer coa muller, é dicir, hai que normalizar. Ten que haber máis xogadoras, máis adestradoras, máis directivas, máis árbitras,